para todas aquelas persoas que conformamos un espacio político de alternativa de cambio para o noso país, tamén desde o municipalismo, agora e fundamentalmente desde o municipalismo. Os nosos puntos comuns que foron os que nos trouxeron hasta aquí e que queremos que nos sigan guiando no futuro unha maior democratización das institucións, tamén no municipal, unha maior xustiza social por medio das políticas públicas que podamos implementar nos lugares onde agora xa temos responsabilidades de goberno, onde aspiramos a telas, é planos fundamental. Puximos aquí en común experiencias, hai unha inteligencia colectiva que planeou a favor do ben común, a favor de poñernos, aliñarnos, coordinarnos mellor, cooperar máis, de tal maneira que señamos moito máis eficaces, tanto poñendo en común as experiencias hasta agora feitas como as liñas programáticas que queremos desenvolver de cara ao ano 2019. Isto supón tamén colaborar e facer esforzos para encontrarnos naquelas localidades onde había varios espacios que estaban chamados a ser todos eles conformadores dun único espacio de confluencia de unidade popular e, en terceiro lugar, a necesidade ver como os recursos todos do espacio político de Marea teñen que ser postos ao servicio do municipalismo, do seu aproveitamento electoral e, finalmente, para que ese aproveitamento electoral poda chegar ás deputacións. Nos somos partidarios da súa supresión, pero, en tanto existen, queremos aproveitarlas e poñer ao servicio do ben común. E, por tanto, esas cuestións son todas as que estamos agora mesmo aquí debatendo, pero a conclusión fundamental é que xuntas somos imparables. Cara das primeiras eleccións, precisamente, vai haber un cambio, por exemplo, aquí no Concello de Pontevedra, non? Na liña estratégica, precisamente, en relación co goberno municipal, por exemplo? Nos, humildemente, o que aspiramos é a merecer a confianza da maioria da poboación. Pasamos en 2015 dunha primeira etapa, sobre todo de protesta, polo que estaba sucedendo e por como o Partido Popular gobernaba as cidades cunha corrupción, cunha desatención completa dos problemas da xente, a unha fase propositiva. Nesa fase propositiva estamos agora, e estamos nunha fase propositiva redoblando os esforzos, alá onde ainda non temos responsabilidades de goberno e alá onde sí que as temos, exemplificando con moi pouco se pode facer moito, non? É dicir, democratizar as institucións, facer as transparentes non é unha cuestión de diñeiro, é unha cuestión de vontade política. Aproveitar ben os recursos para que as maiores sociedades se podan ver beneficiadas, beneficiar a maioría, que a acción de goberno non é unha cuestión solo de cartas, é unha cuestión sobre todo de vontade, e iso é o que está salindo aquí. Nos, para Pontevedra, igual que para o resto de vilas e cidades do noso país, temos un proxecto político que cremos que afecta ou que podría afectar positivamente a maioría dos nosos concidadáns e concidadas, e iso é o reto que temos agora, saber transmitilo, non? E como o facemos? Pois, en primeiro lugar, en positivo, esquecéndonos non tanto de criticar os demais, sino como presentar a nosa propia opción política como unha opción política que é boa para o conxunto da cidadanía. Seremos capaces de conseguir eso, seremos imparables tamén no 2019. Pues muchísimas gracias.